Ola, amigas e amigos. Na historia de hoxe, os bolechas xogan a acertar animais. Un imita un animal e os outros teñen que acertar que animal é. Pili! Ven ver que animal estou imitando. Un avestruz. Tes cara de avestruz, Xela. Ei, espera, aínda non empecei. Un avestruz. Sí, Pili! Como acertaches? Porque tes cara de avestruz, Xela, xa cho dixen. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. 6 irmáns máis un can. Os bolechas. Que animal é? Ai, ja, vas, Pili, sai a subiar como un paxaro. Que paxaro eras, Loli? Que paxaro? Un paxaro calquera, eu que sei. Podía ser un canario, ou un paporrubio, ou un xílgaro. Os paxaros non as subían todos igual. Era unha gaivota! Loli, as gaivotas non as subían. As gaivotas fan. Ca, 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 ca. Ai, Loli, por que non xogamos a acertar animais? A acertar animais? Non sei como se xoga a acertar animais, Pili. Pois eu imito un animal e ti tes que acertar que animal é. Uau! É xenial, Pili! Gústame ese xogo! A ver se acertas que animal imito. Unha galiña! Acertaches. Agora toca a ti. Déixame pensar. Xa teño! Un cabalo! Carlos, son eu que teño que acertar. Estamos xogando Loli máis eu. Eu tamén quero xogar. Deixa-o xogar, Pili. Vale. Xogamos todos, pero empezo eu de novo. Vale. A ver se acertades que animal imito. Un saltón! Non é un saltón. Pois entón é unha mosca con impo. Que difícil. É un canguro? Un canguro. Acertaches, é un canguro. Agora tócame a min. A ver se acertades que animal imito. Unha abella! Como acertastes tan pronto? Porque é facilísimo. Onde ides? Vos sodes os últimos. Agora toca a min. Tócalle a Sonia. A ver se sabedes que animal imito. Unha vaca! É facilísimo. Non é unha vaca. Pois entón é un boi. Tampouco é un boi. Pois un becerro. Tampouco é un becerro. É un touro. Un touro tampouco. Sonia, fano só as vacas, ten que ser unha vaca. Pedides papas. Pedimos papas. Unha vaca holandesa. Non acertastes. Sonia, unha vaca holandesa é unha vaca. Que máis ten que sexa de Holanda? Agora vou eu, a ver se acertades que animal imito. Un elefante. Non son un elefante. Un chimpancé. Non son un chimpancé. É un dromedario. Non son un dromedario. É un sapo. Non son un sapo. Pedimos papas. Son un dinossauro. Un dinossauro. Sí, son un dinossauro. Non acertastes. Braulio, os dinosauros non existen.
Desapareceron hai millóns de anos. Os dinosauros non valen. Agora tócame a min. A ver se adiviñades que animal é. Un porco! A que o imito ben, Agora vai Tata. Tata! Tata non sabe! Espera, Chispa, ti é lo último. Ah, sí, debe ser un cachorro. Agora toca a ti, Chispa. Chispa. Chispa é un can, xa sabemos. Seguro que di que é unha mosca. Enfadouse. É que non é un can, é un husky siberiano. Claro, é un husky siberiano. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio! Carlos e tamén Tata. Falta chispa, que tamén queréis xogar. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, tedes nos que acompañar. Imos todos xuntos, vive connosco a cantar. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. Seis irmãs máis un can.